debido que o noso Mar da Lousa pois non o produce gratuitamente e de moi boa calidade, ademais. Sonan mellor as cunchas de Cambados que as de Francia. Eso tedo en conta. Igual que saben mellor as vieiras de Cambados que as francesas, pois tamén sonan mellor as cunchas de Cambados. Son máis curvas, non? Son máis curvas, exactamente. Ben, estes dos instrumentos, pois, evidentemente, este instrumento, porque é un instrumento que hai que tocalo con dúas, pois, senón non temos con que bater, ou ainda que batamos coa man, non sona. Pois, sona tocando unha contra outra. Pero non só iso, senón que coa nosa man podemos facer unha caixa de resonancia. As caixas de resonancia que hai nos instrumentos, sobre todo de corda, para que amplifiquen o sonido, pois a nosa man, abrindo e pechando, podemos dar diferentes sonidos. Se non facemos nada, a música pode soar sempre igual. Pero agora vou mover esta man de aquí e veredes que pode cambiar de sonido. Tamén dependendo de onde toquemos. Facendo o caso, se movela, cambiando simplemente o sitio onde toca, pues cambia de sonido. E agora, sí que...